O presidente da Xunta inaugurou a nova Escola Infantil Municipal de Ponteareas, unha infraestrutura destinada a reforzar a conciliación familiar e ampliar a oferta educativa de 0 a 3 anos. A nova Escola Infantil Municipal de Ponteareas xa está en funcionamento tras un investimento superior ao 1 millón de euros. Durante a inauguración oficial, o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, destacou esta infraestructura como exemplo de modelo galego de apoio ás familias e á conciliación. Imos seguir por aí, xa digo, casi 70 millóns de euros, solo no funcionamento gratuito das escolas infantís. En Galicia, a educación é totalmente gratuita, dende que entra un rapaz ou rapaz aquí, con moi pouco tempo, como eses que vimos que estaban nas cunas ahora dormindo, ata que o que quera estudiar un grado universitario ese esforce e vaya aprobando, tamén ten a matrícula absolutamente gratuita. Creo que son das cousas que valen a pena. O centro, situado no Parque Ferroucha, conta con 6 aulas, espazos multiusos, cociña, lavandería e patio exterior, e permitirá atender a preto dun cento de familias do municipio. Non é só poñer plazas a disposición, insisto en que se lle dicimos a xente que hai que ter fillos, pois hai que darlle as solucións para que os seus fillos estén da mellor maneira posible. A Xunta chegou preto de 600.000 euros para a construción destas instalacións, mentres que o resto do financiamento correspondeu á Deputación de Pontevedra e ao Concello de Ponteareas. Rueda puxo tamén en valor a gratuidade das escolas infantís de 0 a 3 anos en Galicia, unha medida que, segundo explicou, beneficia xa a máis de 32.000 familias e supón un aforro medio de 4.000 euros anuais. Somos, e creo que é especialmente oportuno decirlo en unha inauguración como esta, a única comunidade autónoma de toda España que a día de hoxe ten a educación gratuita absolutamente, a educación infantil, perdón, absolutamente gratuita. Gratuita sempre hai que decir que alguén o paga. Bueno, pois o pagamos as administracións, porque das cousas que merecen a pena. Son casi 70 millóns de euros o que inviste a Xunta de Galicia. O Goberno galego destina cada ano 68 millóns de euros de fondos propios a manter esta medida, coa que Galicia lidera a taxa de escolarización infantil nesta etapa educativa.